Os reis magos percorrerán Ribeira en vehículos descapotables para visitar a todos os meniños e meniñas sen aglomeracións. Iniciarán o seu percorrido ás 4 da tarde o 5 de Xaneiro e rematarán a partir das 8 e media ofrecendo unha mensaxe por streaming. As súas más estades os reis magos de Oriente visitarán a todos os nenos e nenas de Ribeira o martes 5 de Xaneiro. Melchor, Gaspar e Baltasar queren recoñecelo o bo comportamento que durante a pandemia tiveron os máis pequenos do concello, e por elo realizarán un esforzo para chegarse a todas as parroquias. Así o anunciou a tenente de alcalde de Ribeira, María San Pedro, tras comunicarse con eles. Que lle queren transmitir a todos os nenos e nenas de Ribeira que, efective, que efectivamente mañán van a facer un esforzo eh, e van a estar con nós, van a facer pois unha visita ao noso concello unha visita que, que eles pois teñen programada a facer pois do mellor xeito posible optimizando o seu tempo máximo porque consideran que os nenos de Ribeira pois este ano se portaron especialmente ben tiveron un comportamento exemplar especialmente pois nesa época de confinamento na que foron un exemplo para todos e polo tanto non queren deixar de, de visitarnos, de visitalos e de poder aínda que sea saludalos dende, dende a distancia, non? e por eso eles van a tratar de percorrer eh, o máximo espacio posible, van a visitar todas as parroquias, van a visitar pois eh, gran parte dos lugares das parroquias tamén, e nos piden encarecidamente que vos digamos, nenos e nenas de Ribeira, que o que non queren é aglomeracións, e o que os queren este ano é que vos fixedes ben nese percorrido que van facer, vos fixedes ben por todas esas rúas polas que van a pasar, e que os que poidades velo desde a casa, que o vexades desde a casa. As súas más estades iniciarán o percorrido ás 4 da tarde, a bordo duns vehículos descapotables conducidos polos pases reais. Tamén irán acompañados por protección civil, policía local e gaen. Percorrerán todo o municipio, todas as parroquias e os portos da localidade, e recomendan aos meniños que os agarden na casa ou na rúa máis próxima para evitar aglomeracións os vehículos non se deterán en ningún punto da localidade. Irán moi despaciño para saudar a toda a veciñanza e evitarán os puntos onde se acumule moita xente. Será un vehículo da policía local o que pasará coa música acendida para anunciar a chegada das súas máis estades. Unha vez máis, pois, incidir en, en que, por favor, teñamos o, o mellor comportamento posible, como se touba hasta agora, que non, vos, que non nos xuntemos en grupos, que esteamos pois, con noso grupo familiar de convivintes, que teñamos sempre a mascarilla posta, que tratemos pois, de estar a unha distancia prudencial da, da carretera, desas rúas principais por, por donde vai a pasar por todas elas eh, as súas máis estades. E nada, eh, poderase ver en caso de que houbera algún incidente ou algunha eh, situación que non nos parecese apropiada, os Reyes Magos pois eh, serían quen de poder incluso ao mellor modificar ese percorrido. O percorrido iniciarase na Rúa Manzanares e tras percorrer 75 km rematará entre as 8 e as 9 no barrio do Monumento. Logo nas redes sociais en streaming ofrecerase unha mensaxe institucional. A tenente de alcalde quiso agradecer a todas as persoas que colaboran para que esta peculiar cabalgata sexa posible e pide a toda a veciñanza que sexa prudente e eviten as aglomeracións.